pero sí que agora nos núcleos familiares estas consecuencias se están notando moito máis. O Grupo Socialista planteou entre o Pleno a adopción dun plan de apoio á alimentación infantil que se centra principalmente en solicitar á Xunta de Galicia que manteña a apertura dos comedores escolares na época de verán. A verdade é que a longa crise, o contexto de recortes, o contexto do desempleo, está a provocar un drástico aumento da pobreza no noso país e tamén no noso concello, onde cada día máis son máis os núcleos familiares que teñen todos os seus membros en paro. Últimamente hai varios informes de asociacións como pode ser Save the Children, Cruz Rosa ou UNICEF, así como a propia Defensora do Pobo, que alerta desta situación. Encontramos nas últimas noticias que a Defensora do Pobo é a primeira en reclamar que estas aperturas dos comedores escolares se fagan o antes posible. A realidade é que o curso escolar se rematou, noutras comunidades autónomas e incluso noutros concellos desta provincia sí que adoptaron a decisión de manter este servicio en concellos que non nos quedan tan lonxe. O Concello de Moaña non sabemos por que circunstancia non se pronunciou ao respecto. Consideramos que os subidos comedores escolares durante o curso mitigou un pouco a realidade que había moitos núcleos familiares, pero unha vez que o curso rematado, a estas familias se quedan unha alternativa que vai un pouco máis aló do que se ofrece hoxe en día dentro do Concello de Moaña. É dicir, o que non se pode ser é que un dereito a alimentación infantil que teña que ser ofrecido por organizacións benéficas que o fan con toda a súa vontade por unha deixadez por parte da administración. Nos entendemos que é a propia administración a que ten que garantir este dereito. Ao mesmo tempo, consideramos que é un servicio imprescindible, é un servicio que ainda se pode implantar. A propia Xunta de Galicia, creo que a 1 de xuño, adoptou un convenio a través dunha proposta da Alternativa Galega de Esquerdas, dicindo que se os propios concellos o solicitaban, eles estaban dispostos a analizar a situación para a súa apertura. Entendemos que esa análisis ten que se facer dentro do Concello de Moaña. O Concello de Moaña é necesario analizar a situación real dos nenos e nenas que durante o curso escolar estiveron utilizando o comedor. Hai que recordar que moitas familias durante este curso pagaban ou non pagaban nada do comedor, pero iso non é porque nadie che regale nada, é porque a túa renta é tan baixa que ese servicio é gratuito. Entón, con rentas baixas e con circunstancias como as que temos, creo que é necesario impulsar este servicio, un servicio que non ten custe para o Concello, que só require xestión por parte da concelleira responsable, neste caso, require xestión diante da Xunta. Entón, nos reclamamos que esa xestión se faga, que xa que non hai posibilidade de convocar o Consello Escolar porque este non está constituído para debatir este asunto, que se reúna a comunidade educativa, máis que nada porque eles son os que están na actual realidade e saben perfectamente a situación na que van a quedar estes nenos e nenas unha vez que finalizou o curso, e que se reunamos a comunidade educativa xunto con todos os grupos da corporación para facer un estudio máis profundo e buscar alternativas que vayan incluso máis aló do que se propón, que é instar ao Goberno municipal a pôr en marcha o plan de alimentación infantil que inclúa que estén disponibles os servicios de comedor nos centros escolares na época estival.